Todo a punto para disputar este minuto final. Hoxe con Sergio, que chegou aí a ese quinto chanzo, é o noso campeón. E se vos tamén queredes ter a opción de levar un premio como o que opta a Eloxio, xa sabedes, inscribídenos aí ao 618-388-087. Nos encantados de abrirvos as portas do plató de par en par para levar un bote, quen sabe, se como de hoxe. Esos 22.900 euros que hai en xogo. Aí os vedes. Unha cifra ben fermosa, Sergio, que creo que van facer moi feliz a túa parella, familia e amigos se as quen de chegar con eles para a casiña. Eso sería espectacular. Pois veña, concentración e ánimo. Xa sabes como vai isto, os da casa tamén. Minuto final, 60 segundos por diante para contestar 5 preguntas. 100 euros por cada acerto, pero se fai o pleno, levaría o bote, esos 22.900 euros. Hoxe, as categorías son... Aí os vemos: infiel, depredador, maxia, camiño e molusco. 60 segundos por diante e 22.900 euros en xogo. Sergio, preparado? Vamos. Pois veña, moita sorte. E tempo: infiel, exmuller de Schwarzenegger a quen lle foi infiel coa súa empregada doméstica. Paso. Depredador, quen dirixiu a película de 1987 titulada Depredador. Paso. Paramos o tempo, dúas falladas, pero ainda nos queda a segunda volta para que a poida sacar adiante o noso concursante, o noso amigo Sergio. Recórdoche, infiel, buscamos a exmuller de Schwarzenegger, can que ao parecer pois, foi infiel Arnold coa súa empregada doméstica, e en Depredador buscamos un director ou directora, buscamos quen dirixiu a película do ano 87 titulada Depredador. Vai no pensando para a segunda volta, só pasaron 12 segundos, ainda temos moito minuto final por diante. Preparado para continuar, Sergio? Vamos. Pois veña, moita sorte. Gracias. E tempo: non é correcto. Maxia, en que cidade está o Museo da Maxia de Galicia? En Ourense. Non é correcto. Camiño, en que cidade asturiana comeza a ruta máis antiga do Camiño de Santiago? En Oviedo. É correcto. Molusco, que nome recibe popularmente a parte laranxa comestible da vieira onde almacena os ovos? Lingua. Paramos o tempo. Paramos o tempo e ainda 28 segundos por diante, prácticamente a metade, vas ter, Sergio, para tratar de dar coas preguntas que che quedan. Agora mesmo, seguimos buscando, é a primeira que che vou facer, o nome da exmuller de Schwarzenegger, seguimos buscando o director da película Depredador do ano 87 e buscamos na categoría de maxia cidade galega donde está o Museo de Maxia de Galicia. Se eches unha que non era, Sí. pensa o resto, porque temos tempo suficiente para sumar. Veremos agora se a lingua é ese elemento que buscamos dentro da vieira, onde almacena os ovos, ou se non. Continuamos? Vamos. Pois veña, concentración. E tempo: non é correcto. Infiel, Meryl Streep. non é correcto. Depredador, Ford Coppola. non é correcto. Maxia, Vigo. non é correcto. Molusco. Paso. Paramos o tempo. Paramos o tempo, porque ainda hai segundos suficientes, 13 en concreto, para sumar e rascar algún acertiño máis. Os da casa tamén participando, pero a presión agora mesmo é para Sergio. Recórdoche todos e cada un. Vamos volver a buscar esa exmuller de Schwarzenegger. Seguimos buscando o director de Depredador, película de 87, cidades galegas. Ainda che quedan algunha por decir? Sí. Buscamos onde está o Museo de Maxia de Galicia e na de Molusco buscamos unha parte da vieira, recórdoche, parte laranxa comestible onde almacena os ovos. Parte laranxa comestible. Continuamos, 13 segundos, usaos ben, meu. Vamos. E tempo: infiel. Paso. Non é correcto. Depredador. Paso. Non é correcto. Maxia. A Coruña. Non é correcto. Molusco. Paso. Non é correcto. Infiel. Paso. Non é correcto. Depredador. Non é correcto. Maxia. Lugo. Non é correcto. Molusco. Paso. Ai, ata aquí. Que mágoa. Aplauso, ben intentado, ben intentado. Mira que demos unha boa volta aí por as cidades galegas. Intentouno. E cal era a seguinte que ibas decir? Santiago. Pois se era correcta, Santiago de Compostela, precisamente onde está o Museo da Maxia de Galicia. Quedábanos John McTiernan, que foi o director no ano 87 desa película Depredador, Maria Shriver, foi a exmuller de Schwarzenegger, e este eu pensei que ibas a sacar, cando xixen parte laranxa, o coral da vieira. Eu nunca lle chamei coral.
era o coral. Bueno, pois algo que aprendiche xa. Agora sí. No Atrápame, inda que o acerto conseguido nesa categoría de camiño tamén ten premio 100 euriños que van para o peto do noso fotógrafo de Cambados de Sergio. Parabéns. E os da casa, que ninguén se despiste, que mañá máis Atrápame e con máis cartiños xogaremos por 23.200 euros de bote. Non o perdades, contamos con vos ata a festa.